vostede? Son sublevados, merecen morir. Los llamo de Coruña, pero a la altura de Carral, bien, a la altura de Carral, pim, pam, pum. Son os mártires de Carral. Vamos a ver, antes de máis nada quero que se comporten aquí todo o mundo. Isto se chama o outeiro dos pólvoros, de acordo? Pero iso non significa que non haxa que comportarse cristianamente. Así que pola vosa dereita terán que ir artesáns, labregos, leiteiras, bueno, xente do traballo en xeral. Podedes andar arrastrando os pés ou eslumbados como andades normalmente, andar como nos dé a gana. E a grea, como facedes sempre. De acordo? Señor cura, eu irei polo centro, enténdome ben con esta xente. Sí, xente que entende da boa vida, traballar pouco, andar a modiño, comer moito e moito vicio, de día e de noite. Xa. Ti vas por lo que máis te convén. Venga, a separaros, non vai xuntos a paleta, non quero eu que se mesture para nada ninguna xente do traballo con cidadnos ni con cidadanas, de acordo? Venga, separados, vamos, separados. Artesanos, labregos, pola miña dereita. Nos escoltaremos. E cheganme todos os estamentos para pisarme todo o traballo. A ver, non sabedes que se empregaron aquí 22.000 reais e traballaron ata 14 traballadores para ter isto decente? Iso é certo, E non sabedes que pagan por limpar todo o día 3 reais de millón? Non o sabíades? No! Non!
Vides todos beixados? Sí. A ver, fechou todo o mundo na casa. Sí. Seguro? Sí. E vides cajados? Sí. Tamén. Pois que non vexe a ninguén desgarrar, Que non desgarre ninguén. O cuspe para dentro. A ver como facedes, así. A ver, a tragar. Trajade todos. Vamos a ver, espera un momento. Estades afeitos a tragar, si ou non? Sí, estamos. Pois a ver como tragades. A ver que tragadeiras tedes. A ver. A ver, tragade, así profundo. Así para dentro. Moi Parece que ben. tragan bastante ben. Moi ben. É que non vexe a ninguén peidear polo camiño, Eso. A peidear a casa ou as corredoiras. Eso. Vale, e as voces baixiñas, que hai paxarillos. Vale? ¿Qué tío dice? Porque o dixo non nos escoitas. No. Es Cuidado aquí que... É moi importante, Nada aí, moi importante. Como vexe mover unha pedra do camiño, doulle coinciño no lombo, E tanto me ten se é os do medio, os da esquerda, os da dereita, do camiño, Moi De ben, acordo? A ver, non se preocupe, señor xardiñeiro, que imos facer todo, e que non podo vir por aquí porque eu son xente do traballo e non viñemos a isto, pero separáronos. Están aquí os gardas, pero eu dígolle en nome de toda a xente de ben que hai tanto a Lana Caraveira como na do medio como a na daqui, que imos facer todo canto vostede nos mandou. Imos a facer ou non? Mais vos vale. Pero tamén lle vou dicir unha cousa, que hoxe é domingo, non é día de traballo, non sei que fai vostede. Aquí castigaron no día de traballo. Castigaron. Había de ser cousa do señor cura que moito lle gusta dar penitencias. Bueno, pero se seguramente. hoxe Pero hoxe tal como é o día, se quere vostede, convidámoslo a vir ao banquete de Concha. No, o banquete no, no. Sí. Deixe iso para o domingo. Este non vayas, Vamos para o banquete. Vivo. Pois veña. Esas escaleras, ¿no? Pasamos a la vena para carregado con té. Sería vida en Compostela, vida loca, vida culta. Gente fora de portas, ven traballar toda junta. Vais de celebrar para compartir todo con el besa de té.
toda a xente. Ben podías cacheirala ou tío a Rosalía, botarme a comprilla e facerme compañía. Dijocho de corazón, non quero ser atrevido, ou que cante a cacheirana ou cante gardo sonido. Óyala, señor cura, tenga barriga furada, que ya ruego los ratos pensando que era empanada. De verdad que falaremos, señor curas, a contexto, díjame por favor si rezo o Padre Nuestro. Esta vez llevo de sí, digo yo de corazón, aquella señora Cali quere unha confesión. Porque eu estaba atento, e non dija tonterías, que escoitei que preguntaba usted a Rosalía. O Clemente entérese de todo, día fijo. Buscaros que aquí vamos a tocar a la rolada de Rosalía. Compañero, vai, vamos. Bueno. Adicada cosa poeta. Dime si estamos todos. Estamos. Bella ya. Penso que esta moza e este mozo que están aquí queren falar algo, non queren? Imos lle dar un aplauso que nos van decir algo interesante. Dices que me han vestido hoy esta xente banquete. A vista está, que elegancia. Pois como estamos aquí no lugar onde naciche, Rosalía, faremos unha pequena homenaxe cun poema no que amosas o cariño polas mulleres e a súa elegancia. Mas tamén deixa constancia crítica da opulencia da Igrexa, aproveitándose das doazóns da xente. Nosa Señora da Barca ten o tellado de pedra. Ten o cuidar de ter douro, miña virxe se quixera. Canta xente, por cantiñas e por veigas. Canta por mar abaixo, ten camiño da ribeira. Que lanchas tan ben portadas, con aparellos de festa. Que voces tan feituquiños, con tan feituquiñas velas. Todos carjadiños veñen de xentiña forasteira e de rapazas bonitas, lluvia de por as penas. Cantos denques encarnados, cantas cintas amarelas, cantas copias planchadiñas dende longe nos lumbrean, cal se fosen neve pura, cal flores de primavera. Canta maxesa nos homes e canta brancura nas nenas. Eles semellan jallar dos pinos que os montes sobrean, elas, pequenos cogolliños que por vallo da mañá fresca. Nosa Señora da Barca ten o tellado de pedra, ven o cuidar a ter douro, miña virxe se quixera.
onde nacice, Rosalía de Castro. No Camiño Novo, no Concello de Conso. Dis ben, no Concello de Conxo, e non noutro. Por eso todo o que decía Rosalía sobre Conxo era bonito, alegre e entrañable. Para bonitas e entrañables non hai como as viteiras. Así como Rosalía recolle os cantos e transformaos en poemas, as viteiras recollen os canteres das mulleres e adaptan a Dios ríos e Dios montes a bandeiretas. Veña bandeireta! Veña voces! Viva as viteiras! E viva Rosalía! Un pouco de silencio que a vos xa vos teño fichados, A ver, un pouco de decencia e de formalidade. Fora de aquí agora mesmo, Seguramente que tedes a leira sen cavar. Veña, non foi o que puxo aquí todo isto, Onde está Aurelio Aguirre, que é o principal armadanza de todo este contubernio, Aurelio, onde estás? Declárate. Aurelio Aguirre, onde está? Ele é o principal armadanzas de todo isto. Foi o que fixo que estudantes e artesáns viñeran daqui obrigados, impúxose vir collidos do brazo. Non é certo que o fai xustamente para apoiar un goberno, para apropiarse dunha idea e apoiar un goberno que foi o que proclamou precisamente a lei de desamortización de fai agora un ano, a lei de desamortización de Magó. Está ben, señor cura. De Magós, quero dicir. Vanse chamar progresistas e demócratas. Sí. Os que puxeron en venda os bens dos municipios, das ordes militares, das casas dos hospicios, dos hospitais, e para qué? Para qué? Para nada. Para encher o bandullo do Estado por 4 patacóns. Non vos dá vergoña. E agora que teñen eses pobres miserables, non teñen rei, nada. Desgraciados. E que pasou coas terras comunais? Que pasa coas terras comunais? E agora están en mans privadas. Dos comerciantes máis ricos. Esa é a verdade. Aurelio Aguirre, declárate. A ver, señor Fandiño, a ver, que a quen máis de rendeu foi a vostedes, aos fidalgos como a vostedes, señor Fandiño, que o que fixeron con esas terras foi botarlle as gadoufas e poñelas nas súas mans para despois arrendarllas a particulares con posibles. Porque a vostede o que lle renda máis e a xente como a vostedes son ternos aos súas servicios, ternos de escravas, iso é o que lle renda. Ternos de criadas nas súas casas, claro que sí. Pero iso acabouse. Ternos salía a limparlles, ternos salía a lavarlles, ternos de ama de cría nos seus pazos, nas súas casas grandes de
Compostela. Pero iso vais a acabar. Anda que Pois se sí, a propiedade en Galicia está desvirtuada pola cesión de terras e moi pouco suxeita ás transaccións mercantís. O labrego vese afogado polos foros e este afoga o propietario. O comercio resíntese moito polas cargas públicas e a escaseza de transportes, medios de transporte tamén. Sí. Ten razón o amigo Pondal. Ten razón o amigo Pondal, que se acabouse o tempo dos propietarios. Estamos no tempo das mans traballadoras. Hai que acabar dunha vez cos foros, co abuso dos dominadores sobre os dominados, sobre os vasalos serventes e guiados. Mais vostede debería saber que a nosa terra ten un clero ilustrado, amante dos fregueses e tolerante, como Frei Martín Sarmiento, que nos inspira coa súa defensa pola muller, nos ilustra co seu espírito científico, que nos emociona co seu amor pola nosa lingua e a nosa patria. Xa, fala vostede do padre Sarmento, que era un santo, pero que de verdade se agocha aquí a un acto político para celebrar justamente o levantamento de Solís do ano 1846. De Solís, que foi que lo comandou, mas tamén de Antolín Faraldo, dese provincialista, a máis de Francisco Añón. Añón, ese que se facía pasar por poeta, escondendo o seu verdadeiro ser, un antimonárquico, un subversivo, un sinvergüenza. Vos copiades todo dos franceses. Se os franceses fan un banquete escondendo un acto político demagóxico, vos tamén o facedes. Pois sabede que ali levantouse o estado de sitio porque os sublevados levantaron barricadas. Barricadas. Pero mire para toda esta xente. Parece mentira, señor Fandiño. Que barricadas? Tentan desunirnos e neutralizar o noso proxecto. E xa ven, e afuciñan contra todos os mozos e mozas que están hoxe aquí. E ven que todo é en van. Nos imos demostrar con feitos que non nos van deter, nin sequera os retrógrados que azoutan coa discordia en todas partes. Aí está, Rosalía, moi ben dito, Rosalía. E voulle dicir unha cousa, porque xa que se lle encha a boca falando do masacre de hai 10 anos en Cacheiras, voulle dicir que eu estaba ali na batalla de Cacheiras, por iso eu son a cacheirana, por algo son. E voulle dicir que naquela batalla, como en calquera batalla, había soldados, pero tamén había civís, había labregos, había traballadores das minas, había xornaleiros, e había alcaldes, e había estudantes, había xente que o que quería era a liberdade, a igualdade e a fraternidade. Ai! E cantos homiños, cantos mozos inocentes perderon a vida nesa batalla, e cantos tiveron que marchar pro exilio despois, e varios miles que acabaron no cárcere. Ai, que despropósito. E todo se truncou naquela funesta tarde do 1846, abril. Eu tiña só 10 anos. Pero agora que estamos aquí, 10 anos, xusto 10 anos máis tarde, e vimos como daquela un combate, un único combate, acabou cos soños da víspera e convertiunos na realidade do día seguinte. Todo un mundo de dificultades. Faraldo dixo que Galicia era a grande obra. Por esa razón estamos aquí e sinceramente reclamamos que non quede no esquecemento, porque como dixo Faraldo en 1846, non queremos máis que ser galegas e galegos. Non queremos máis que ser galegos e galegas. Moi ben dito, Faraldo. O que hai que oír? Aquí están os fillos de fidalgos, fillos de comerciantes adiñeirados, é unha labrega de Cacheiras que serven as mellores casas de Compostela e que están aquí apoiando o goberno de 1853, cando aquí estivo cheo de fame, unha fame pertinaz que case acabou con toda a poboación. É a que veñen aquí,
A que veñen? A que veñen? Xo vou dicir eu, a que veñen. Fanse pasar por demócratas e moderados. Un goberno de malversación. Iso foi o... E de tumbos, un goberno de tumbos. O primeiro que fixo foi baixarlle os impostos. No, que digo baixarlle? Xa non sei o que digo. Subirlle os impostos aos labregos. Se non os baixaran, se non os baixaran. Este goberno foi o que fixo que os barcos non puidesen chegar aos portos galegos para repartir alimentos de primeira necesidade. Por culpa deles. Foi por culpa deles, precisamente, que adulteraron o pan de Noso Señor, porque lle deron a traficantes de comercio. E vanse queixar vostedes, mira quen se queixan, As xentes labregas das aldeas tivemos que fuxir das nosas casas pola fame que tiñamos ali, que non tiñamos nada máis que a fame. O único que tiñamos, non tiñamos nin sementes para sementar, nin tiñamos un froito que levar á boca mentres estábamos cultivando. E as xentes do traballo, pasando fame, tivemos que fuxir a moreas para as cidades para pedir esmola. E ter que estar ali pedindo e meténdonos onde nos deran para estar ali. E mira que tivéramos, que non tiñamos, e que non había onde comprar nin trigo, nin millo, nin nada. Claro que sí, cacheirana. É que a fame de 1853 fixo baixar as nosas cidades a bandas de infelices famentos que de porta en porta ían demandando pan para os seus fillos moribundos, para as mulleres extenuadas pola miseria. Escoitar como xemían chegaba ao máis fondo e conmovía os corazóns máis insensibles. Este país foi azoutado por unha fame desoladora e unha epidemia espantosa, e os seus fillos tiveron que emigrar a lugares onde se topaban coa miseria e a sórdida avaricia de algún inhumano. Non vos cansedes, torpes usureiros, non vos cansedes axuntando ouro, que a lana cova non valerán diñeiros, e só as virtudes serven de tesouro. Deitouse a fame ao longo dos sembrados, enriba dos centeos, trigos, millos, deixou os froitos todos mirrados. Ai, nosos fillos. E non foi só o mal goberno dos 2 últimos anos, señor Fidalgo e señor Clero. Escoiten agora, se queren escoitar, o que vai sair publicado no xornal La Oliva, ese que lles gusta tanto, dentro duns días. Escoiten. A causa única do malestar do pobo galego é a administración levada por un espírito centralizador exagerado. Hai que remexer os obstáculos que entorpecen a marcha da prosperidade galega, unha infame malastra que esquilma deixando a desvalida a mercede dos seus recursos. No lugar dun protector celoso, Galicia tivo no poder supremo un explotador cruel. Este país está pobre e abatido, as costas desamparadas, o comercio aniquilado, a industria sufocada, a agricultura destruída, os camiños intransitables e os portos abandonados. La Oliva. Podes ti ler esta merda. Proibes, Mais este pobo sufrido encerra grande dose de recursos e enerxía que lle permiten non sucumbir xamais á peste ou á enfermidade e á fame, que é quen de xuntarse hoxe aquí e de repoñerse neste banquete democrático. Claro que sí, aquí estamos todos que ben fixeron facer esta convocatoria, porque aquí estamos, en primeiro lugar vou falar de min, aquí estamos as veciñas e os veciños de Cacheiras que vimos a batalla como foi hai 10 anos, estamos ou non estamos? E aquí estamos as leiteiras ou non estamos as leiteiras, que temos que andar de un lado para outro. Aí estamos as leiteiras, estamos as mulleres que andan de criadas, que aquí se están vendo por este lado, que andan de criadas de casa en casa. Están toda a xente do traballo aquí reunida.
xente que traballa de sol a sol e que pasa fame. Estamos aquí, iso que os ricos chaman o pobo pardo. E sabedes por que nos chaman o pobo pardo? Porque se burlan de nós, porque andamos ca mesma roupa no verán e no inverno. Si, somos nós as que andamos, o pobo pardo, as mesmas que abrimos os pulsos nos ríos a lavarlle a roupa aos ricos, a súa roupa de verán e a súa roupa de inverno. Somos nós o pobo pardo, este que ten as mans cheas de callos, miren para aquí, de andar a traballar e pasar fame. Somos as que pasamos fame porque para comer temos que adulterar os nosos alimentos e comer pan feito con xeso e con pataca. E o centeo botarlle tizón. Somos nós as que muximos as vacas, as que mantemos as vacas no día a día e que despois, para alimentar as nosas pobres criaturas, temos que rebaixar o leite gordo con auga. Somos nós as que cando vamos para a cidade temos que alugar cuartos infames e todo a cambio de ben pouco. Escoite por unha vez que xa era hora de que escoitara. Xúntanos aquí o amor ao noso povo, a liberdade e os grandes intereses da sociedade moderna. Aquí nos xuntan, sí, e aquí estamos. A herexía é manifesta. Pretendedes provocar un escándalo nunha cidade episcopal. O conflito é evidente, que toda a xente que hai aquí debe marchar para casa por prudencia e por decencia. Non marchamos, non marchamos. Para casa. Primeiro ti, fora. Nin irmandade, nin fraternidade, nin farrapos de gaitas, afrancesados. Mire para vos. Imos chamar os militares, van a tapar as avenidas, van a rodear o mosteiro. E vades a saber o que vou, o que non obedeza, que atenda as consecuencias. Imos, señor Cura. Non quedan neste banquete, pero a non nos importa porque queda boa xente. Quedade canto que irades, festexade que vos preste, xa falaremos mañá, ides ter o lombo quente. Moito non ides comer, pois comedes poesía, niso leva desvantaxa, non ides ter cajarría. Pois comece o banquete, mozos, mozas liberais, contra deses sinvergüenzas, contra deses animais. Cantamos todos, un banquete en Conso se celebrar, para compartir todos por igual. Vamos, un banquete en Conso se celebrar.